Boas tardes, son Alexia Peteiro, son a formadora do curso de formación para a docencia, a labor formativa e docente dende o traballo social. Esta formación vai a levarse a cabo dende o Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia e está aberta para toda a colexiación. Pretende ser unha formación inminentemente práctica na que traballaremos especialmente nos 4 eixos principales nos que está artellada: programación de accións formativas, creación e adaptación de contido e material didáctico, impartición das distintas accións formativas e, por último, avaliación e titorización das accións formativas. Vamos a facer un especial fincapé na dinamización e na impartición de accións formativas online derivadas deste contexto no que nos encontramos. Consideramos que pode ser realmente interesante, que é un novo reto para a formación e a docencia, non? O poder impartir, o poder dinamizar formacións de calidade a través da rede, vale? A través das novas ferramentas tecnolóxicas que dispoñemos para eso. Esta formación non é o certificado de profesionalidade de docencia, pero sí que é unha formación que pretende ser realmente interesante para todas aquelas persoas que estén interesadas en dedicarse á formación e á docencia ou para quen xa o este facendo, capacitalas en novas ferramentas, en novas formas de traballo. Así que a quen lle poda resultar interesante esta acción formativa, a quen lle poda resultar interesante desenvolverse profesional e laboralmente no ámbito da formación e da docencia, espero vos a todas e a todos neste curso. Estarei encantada de compartir convosco toda a experiencia, todos os consellos, todo o coñecemento en canto a formación e docencia. Unha das premisas, unha das bases nas cales temos pensada esta formación é a de poñer a experiencia que cada unha e cada un de nós ten nas distintas áreas, nos distintos campos de traballo social a disposición da formación e da docencia. Crear profesionales altamente cualificados para a formación e a docencia a través da experiencia profesional que ten cada unha de nós e cada un de nós. O sea que creo que pode ser unha formación realmente interesante e espero vos a todas e a todos os que nela estedes interesados.